Ola, somos os nenos de Rías Miranas e os íbamos a enseñar o experimento dos planetas flotantes. Os materiais que vamos usar son aceite de oliva, un frasco de cristal, un goteiro, unha culler para remexer, alcohol, medio litro de auga e pinturas. Comenzamos o experimento. Primeiro, botamos o aceite de oliva nos vasiños. Despois echamos a pintura, un poquinho de pintura, nos vasos co aceite. Vou a botar o medio litro no tarro. Agora vamos a botar o alcohol no frasco. Agora vou a coger a mezcla de aceite de cor amarela e vou a meter unha gota no frasco de cristal e vou a hacer un planeta. O aceite é menos denso que a auga, pero añadir alcohol iguala os dous líquidos permitindo que os planetas floten como se fose gravidade cero.